Te hasme dito moitas veces que poderías traer algún famoso para ler o pregón, non sei? Muller, eu fixen as miñas amizades en Santiago, sí. Ainda é moi pronto para que vayamos tía máis eu xuntos a unha festa. Sobre todo a festa dos franceses, a festa máis grande da vila. A xente deberían falar. Os que falen. Mira, nós o que queríamos é que nos viñese ver bailar mañán a tardiña. Vaime ser moi difícil, vou no intentar. Como que Andrés se contou que somos mozos? Eu xo sabía, Foime difícil vir, o que pasa é que os pediches con tanta insistencia que dixen hai que estar con estes rapaces, Tedes un amigo moi persuasivo, Don Andrés. Calla, amigazo. Estou pensando que me tens que facer un favor. Preparado xa para o pregón? Pregón, sí, claro. Unha noite fría do mes de novembro de 1922, Quen é? Suso Maroto, home de María. Volveu. Sí, volviu. Susín. Petróleo, amigo. Aquí estou. Non estaba seguro, non estaba seguro, pero algo me dicía que calquera día entrarías por esa porta, meu. Pois xa cheguei. Máis de 2 anos, Suso. 2 anos, 6 meses e 19 días. Moito terás que contar, meu. Sí, pero agora estou baldado. O único que quero é ir para casa. Suso. Que tal, Manjui? Non parache de medrar, Que va. Merjacha máis eu repintamos a jamela para que non se estrajase. Eu ata fun as luras para que non criara limo. Gracias, Manjui. Nada, home. Hola, Rubiña. Se extrañaba escuitarte tatesar polo radioteléfono. Xa non te atexo, Suso. Tranquila, muller. Como gusta tranquila. Vamos para casa. Venga. Sí, papá, veña, vamos para casa. Claro, nena. Petróleo, vou para casa. Vémonos mañán, men. Veña, vamos. Estou moi cansado. Non podo co alma. Ata mañá a todos. Aí o tedes. Un home legalmente morto e biolóxicamente vivo. Un laberinto legal. 2 anos é moito tempo. Aquí hai gato encerrado, me caje na Mariluz. Así que ese é o famoso Suso. Eu cheguei a Portozá xusto despois de que el desaparecera. Pois aquí está. Teño que chamar os do Naveiro. Os seus compañeiros de antes están todos traballando ali. Pero vos vistes como está, parece un curriolo. Está máis frago que cando marchou. Eu que sempre pensei que era unha tulería de María. Que dicía María? Ás veces falaba da posibilidade de que Suso volvese. Pero a min era unha tulería. E mírate. Sí. Parece imposible, pero está claro. E onde botaría todo este tempo, Susín? Eso dixo eu. Non quero quiñón. Tiño ganas de saber a historia completa, Oíste, Suís? Suís? Sí. Sí, a historia. Todos a queremos saber, non? Un veciño que volve de Portosás. Sí, señor. Moito terá que contar, Susiño.
A cociña tamén está cambiada. Non, son as mesmas cousas, pero colocadas de distinta maneira. Sí, é certo. E isto está moi gastado. É de sentarnos Fito máis eu para xogar a videoconsola. Queres tomar un café? Vale. Pero se quero aguantar de pé, vou ter que tomar 4 cunques. Mamá non me deixa tomar café. Ah, non? Pois, sabes que che di teu pai? Que? Que como te vexa tomando café, vouche rincar as orellas. Eu que? Cambiei un mito. Moitísimo. Ata parece que Que pasa? sigue sendo a nena máis guapa do mundo. Que dixo nena, a moza máis guapa do mundo. Ti tamén cambiaches. Non me digas. Estás máis delgado. Pode ser. Seguro que non comías nada ben nese sitio onde estiveches. Contame que faz, Siria. Que tal na escola? Moi ben. Home, moi ben, non. Normal. Tes moitos amigos? Os de sempre. Cristina, Fito... Moito falas de Fito. Non terás mozo. Bo, papá. Onde estiveches todo este tempo? En moitos sitios. Nós pensábamos que non ías volver. Xa o sei, Iria. Pero agora estou aquí. E xa non marcho máis. Eu vou che colocar as cousas. Seguro que recolleu algún barco e acabou na Argentina ou no Brasil, ou que sei. O raro que non se puxera en contacto, que non chamara, non sei. Si, raro é, pero... Unha explicación haberá, xa o saberemos, non? Petróleo. Dime. Xa sei que sodes amigos, que é o pai de Iria. Xa sei que non o debería dicir, pero non me podo alegrar da volta de Maroto. Xa o sei, Andrés. Que estou namorado de María, xa. Tito agora soa bastante mal. Podo pasar a noite aquí? Pasar a noite aquí. Home, non me leva moita idea, non era o meu tipo, gustanme millor mantidos e tal. En que non podo ir para casa, Petróleo. Xa. Ademais, supoño que se mudarán eles para ali. Non me metes por que dar explicacións, quedas e punto. Te sitio arriba. Teño. Estás ben? Tes un café cargado con pouco. Pobre. Está esgotado. Se cadra leva semanas sen dormir. Xa lle preguntaremos. Anda ben. É mellor deixalo dormir aí. Sí, nós tamén temos que ir para a cama, vale? Mamá, Que? agora que papá volviu, que vai pasar? Que todo volve a ser como antes, Siria. Veña para a cama. Non vou poder dormir. Por que non? Porque papá está aquí e non vou poder dormir. Quero falar con el. Papá vai estar aquí mañán, pasado mañán e dentro dun mes tamén. Xa terás tempo para falar. Vale. Vai. Ata mañán. Ata mañán, vida. Hola, Suís. Bos días. Que tal a suite, Home, se o colchón estivese un pouquiño máis duro, case se poderían asfaltar autoestradas con el. Pero polo demais, ben. Ponme un café con leite, por favor. Marchando. Teño gana de que apareza o Suso por aquí, porque teño unha teoría eu co de Suso. Así? Hai dúas posibilidades. Amnesia ou secuestro. Como? Claro, o tipo perdiu a memoria e non sabía volver.
Ou ben, perdiu a liberdade e non podía volver. Home, tamén pode ser que o raptaran secuestradores amnésicos. Creo que eses son os peores. Non é broma. Hai esas dúas posibilidades. Petróleo, hai moita xente que tarda en volver a casa, eh? Suso non. Suso non é así. Se non volviu, fui porque non puido, Andrés. E sempre sospeitaches que ainda estaba vivo, verdade? Que non morrera no naufraxio. Tiña días. Sempre me parecía raro que o corpo non aparecese. Eso é certo, pero... non sei. Iso dos amigos está aí moito. Xo, toda a vida. Toda a vida. Criámonos xuntos, eu que sei, aprendemos a pescar xuntos, a nadar xuntos, que ele era un fenómeno, por certo, e claro, despois, pois, fomos crecendo, cada un foi polo seu lado, claro. Que foi cando ti marchaches? Eu marchei e quedou. Creo que daquela xa andaba con María. Sí, daquela xa andaba con María. E mentres eu estiven por aí adiante, vendo o mundo, pois el traballando forte, chegou a ser patrón de barco e ao pouco de chegar eu fui cando pasou o que pasou, o naufraxio este. Así que en realidade hai moito tempo que non vos tratades, non? Home, non botamos seguidos 2 días xuntos desde que éramos uns cativos. En fin, xa me contará a historia completa da amnesia, vale? Cando queiras. Marcho, teño que ir ao xulgado. E lo ti vas así, sen barbear? Tan mal vou? Home, se foses unha personaxe da morte tiña un preso, non vas mal. Sendo xuiz, sí. Sí, pero que agora non teño tempo. Veña, ata logo. Como arresende ese café. Onte quedei dormido como unha pedra. Xa. Non te quixen despertar. Que tal se dorme aí? De maravilla. Había tempo que non dormía toda a noite seguida. Pois eu non dormín nada. Senta. Ainda non podo creer que este aquí contigo. Nin eu, Suso. Onde estiveches tanto tempo? Que che pasou? É unha historia moi longa. Sí, unha historia de 2 anos e medio. Mais ou menos. Mais ou menos. Pero quero a saber. Teño dereito a saber onde te metiches todo este tempo. Bos días, papá. Levasme á escola? Claro. Iria, non podes ir ti soiña? Mamá, por favor. Deixa, muller. Ademais, teño que sair, pasear polo pobo. Teño que afacerme a estar aquí outra vez. Veña, que xa é tarde. Suso, necesito falar contigo. Vémonos despois, cariño. Agora teño que cumplir coas miñas obrigas de pai. Veña, Iria, vamos. Ata logo, mamá. E que di que foi? Unha faneca? Sí, foi unha faneca. Pois ten mala pinta, Ten que ter cuidado. Foi culpa miña. Despois de pescala, puxome a falar con ela, máis que nada para despistalo o aburrimento e a soidade. Porque as fanecas son moi faladoras, se sabes tratar. E mordeulle, claro. Foi unha discusión. Eu dicía que compensa máis comprar un coche a gasoi porque aforrar os cartos. E a faneca opinaba que é mellor un motor a gasolina. Claro. Porque a resistencia e a potencia do motor compensa o maior consumo. Discutimos e mordiume. Me cago nas zapatillas dun descalzo. E mordeulle por esa discusión de nada? As fanecas son moi arroutadas. Sobre todo cando falan de mecánica. Non, se aquí acabamos todos tolos. Non se confunda. A faneca é violenta, pero tola nada. Sí, son eu. Que? Un segundiño, por favor. Xa pode marchar. Perdón. Non será un erro, verdade? Sí, son Berta Díaz, de Portozás. Vale, pois moitas gracias. Adeus. Por fin. Anda, mira quen está aquí. Conta. Que queres que che conte? O teu marido desaparecido durante 2 anos e non tes nada que contar? A verdade é que non. Xa.
Se é iso ao que te refires, pois non. Quedou dormido no sofá. Non, muller, non ia por aí. Eu só quería saber, non sei o que lle pasou, que fixo despois do naufraxio. Eu tamén quería saber o que pasou. Supoño que xa falaremos. Ainda non tivemos tempo. Pero non che contou nada. Non. Marchou pola mañán con Iria para a escola e supoño que falaremos agora. Pois non pareces moi feliz. Claro que son feliz. Pois sabes unha cousa? Eu tamén. E logo? Acábame de dar a noticia máis maravillosa do mundo. En serio, estou que non o creo nin eu. Adiante. Bos días. Bos días. Vostede é Andrés, o suís. Sí. E vostede é Suso. Perdón, Xesús Maroto. Encantado. Todo Portozás fala do seu regreso. Sí, estive moito tempo fora. Tamén falan de vostede. Polo visto, datouse moi ben a isto. Sí. Sí, síntome bastante ben aquí. María díxome que foi de moita axuda. Quero lle dar as gracias. Non hai de que. Foi un placer. Ten vostede unha familia encantadora. Sí, é certo. Gracias. Se non te importa, creo que nos deberíamos tratar de ti. Sí, por suposto. Ademais de darche as gracias, tiñamos que falar de outra cousa. Ti dirás? María está cobrando unha pensión de viuvés cun certificado que di que eu estou morto. Sí, é que era un trámite imprescindible para que ela poidese cobrar eses cartos. Evidentemente, agora terá que renunciar á pensión. Sí. Xa, pero o urxente agora é que eu teño que amañar os meus papéis. E agora mesmo estou oficialmente morto. Sí, pero non hai problema, eh? Deixámolo listo nun par de días. Volverás a estar oficialmente vivo. E non farán preguntas. A que clase de preguntas te refires? Sobre onde estiven estes 2 anos. Pois probablemente sí. É que administrativamente non é moi común que un morto apareza vivo 2 anos despois de morrer. Sei que María che pediu moitos favores. E eu vou ter que pedirche outro. Sí, claro. Intenta amañar o papeleo sen que me fajan preguntas. Intentarei. Ben, pois, gracias outra vez, Andrés. Nada, non foi nada, de veras. Xa nos veremos. Seguro que sí. Petróleo, unha volta para todos. Pago eu. As palabras máxicas. Pago eu. O que me gusta oílas. En boca doutro, claro, eh? Non cambiarás. E logo, que che pasa, Berta? Teño unha noticia que darvos. Marcho de Portozás. Sí? Teño un destino novo. É unha boa noticia, sí, señor. Por onde vas, se pode saber? Si, ó, para Vigo. Deron unha praza no Hospital Xeral. Eso é o que sempre quixeches, non? Sí, desde que estudiaba. Pois logo, en Araboa. Gracias, Mango. Igualmente, volve cando queires. O importante é ter saúde. Valle cobrando xa esta, Petróleo. Xa vai. Pois nada, noticia dada, invitación feita. Marcho, que teño que ir recollendo as miñas cousas. Oiches, Berta, logo vémonos e falamos do... Falamos logo. Hasta logo a todos. Ala. Hasta logo. Hola a todos. Que tal, Susiño? Pouquito. Petróleo. Que curras? Que hai, Maroto? Que tal os percebes? Os percebes non escapan. Pero cada vez vame coñecendo máis e agáchanse debaixo das pedras, non hai maneira. É que Suso, cando non sabes de contar o que pasou no naufraxo? É unha historia longa e complicada, Manjo. Canto antes empezan, se acabamos, non? Claro, Suso, veña, conta. O principio foi eso, un naufraxio. Pero logo houve moito máis. Aquí ten. Gracias, Petusa. Teño que sair un momento. Se ven alguén, Sí, non se preocupe. Xa o atendo. moitas gracias.
Adiante. Hola. Temos que falar. Cando ia deixar o barco, unha onda revoloume contra a juro de popa. Levei un golpe na cabeza e caín a hoja sin sentido. Caíches ao mar, desmaiado. Acórdome que ia como medio dormido, que chegou un barco e que me recolleron. Cando despertei, estaba nun camarote. E daí de cabezas para América, claro. Non me dixeron onde ian. Logo souben que eran chechenos. Estaban en guerra contra os rusos. Aquel barco levaba cousas que non podían pasar pola aduana e a min meteronme con elas. Cando volvín pisar terra firme, estábamos en Sujumi. Sujumi? Oriente Próximo, non é? Próximo. No Mar Negro, nas costas de Xeorxia. Ali non facían moitas preguntas. E despois que pasou? Despois fomos a Grozny, a capital de Chechenia. Estaba totalmente destruída pola guerra. Ahora que fixeches? Intentar volver, que ia facer? Pero xa sabía demasiadas cousas como para que me deixasen marchar así polas boas. Maroto, hai que pedir responsabilidade civil, Sacamos unha millonada aos chechenos... É que, conta, que pasou na guerra? Viche moitos mortos? Tivo que ser unha aventura... Non foi ninguna aventura, Manjui. Foi unha guerra. E sí, vi moitos mortos. Perdóname. É un rapaz, hombre. Tranquilo, Maroto. E que máis? A ver, sigue. Nada, teño que marchar. Teño que ir buscar a Iria. Xa nos contará a historia do teu regreso mañá. Vale. Vémonos, me. Alboriño. Abajo, Maroto. Eso sí que é unha historia de petróleo. Sí, é enorme. Unha historia enorme. A min dame malas piñas. As cousas cambiaron moito. En realidade, volven a ser como antes. Deixa iso agora, vale? Que tal estás? Moi ben. Alegro. Sabes que coñecín a Suso? Estiven falando con ele antes. Ai, sí. Si, veu a amañar os seus papéis. E para darme as gracias. As gracias. Si, polo visto, alguén lle dixo que me portara moi ben contigo. Deso temos que falar. Si. Suso volviu. E eu son a súa muller. Si. Non vas dicir máis que sí. É que non sei que dicir, María. Nin que facer. Somos amigos, non? Podo elixir algunha outra opción. Non podo facer nada, Andrés. Dime que farías outra cousa se puideses. Dime que se Suso non estivese as cousas serían distintas. Serían distintas, Andrés. Sinto. María, despois de 2 anos a xente cambia, Foi demasiado tempo e nunca se puxo en contacto contigo, Andrés, nin... non. Perdón. É que non me afago a que este aquí, sabes? Oxalá non volvera. Eso non está ben, Andrés. Xa o sei, é que... Teño que marchar. Espera. Non. Se espero será peor. Adeus. Adiós. Non sei, faz ben marchar. Supoño que isto non é o teu, Sí, é un destino moito mellor. E mira, así xa non me tería que preocupar máis polas hipocondrías de Ladislao. un dos nosos malos costumes alimenticios, non é? Indo pouco que vos coidades. Indo lonxe que estás da tua casa. Sí. Supoño que nunca me afixen a vivir en Portozás. E Portozás non se afixo a min. É que era o mellor que podes facer é marchar. E ti que vas facer? Eu que vou facer eu, Bertiña, non sei, eu vivo aquí, a mí gustame isto, estou ben. Non, digo se me vas vir visitar alguna vez ou
Non sei, é que non teño a quen deixarlle o negocio e... E logo ti non viras de visita algunha vez? Xa quedamos antes en que isto non era para min. Claro, 2 horas en coche é moito camiño para quen non o fai con justo, non? Uf, é a estrada esa que ten 100.000 curvas. A estrada, claro. Pois nada, imagino que nos volveremos ver algún día. Si, muller. Se cadra ainda te animas a facerme unha visita. Si, ou ti a vir por aquí a visitarnos a todos, non? Pode ser. Marcho mañá. De pronto, non? Sí. Canto antes mellor. Si, supoño que canto antes mellor. Vaya, teño que volver, que quedou Paula no bar e teño que volver. Se cadra, paso por ali máis tarde. Moi ben. Vémonos, Bertín. Ves este puntiño vermello de aquí? Pois aí é onde desembarcamos. Xa vou ver. Hola. Boas, Andrés. Pasa, home. Non, deixa, que... Só quería dicirvos que marcho. Deixo vos a casa libre. Falaremos mellor dentro. María, mira quen está aí. Hola. Hola, Andrés. Que tal, Iria? Moi ben. Por que deixa a casa? Pois porque marcho. Vou coller unhas vacacións e pode que un pouco longas, así que deixo a casa. Un pouco longas. Sí, iso, quería vos avisar para que contedes xa co piso de arriba. E cando volves? Non o sei. Non sei se vou volver sequera. Por que? Iria cala. Non, é que entre o consulting e o xulgado xa levo ano e medio sen vacacións e necesito descansar. Por outra parte, levo tempo dándolle voltas a idea de volver á abogacía e deixar a xudicatura. Non sei, a ver. O mellor é tomar as cousas con calma. Pénsao ben, non hai presa. Non, é o que vou facer. Intentarei marchar mañá. Descansarei un par de semanas e despois a ver que pasa. Así que mañá. Sí, é que se o penso demasiado xa non marcho. E realmente necesito as vacacións. Ben, pois se non nos vemos mañán, boa sorte, Andrés. Gracias. Queres tomar algo? Non, gracias, xa marcho. Vou deixar algunhas cousas arriba, xa as mandarei buscar. Podes deixalas o tempo que queiras. Podo ir facer as maletas contigo? Non, gracias, Iri. Xa me maño, dasme un mico. Eu quero ir facer as maletas contigo. Iria xa vale. Nena, falle caso a mamá. Xa nos veremos, Iri. Seguro? Sí, seguro que nos vemos. Prometo, vale? Veña, Iria, vamos. Fíjate, vamos. Aonde? Ben, gracias por todo outra vez, Andrés. Non, gracias a vos. Marcho que teño que ir aos xulgados. Ata logo. Adeus. Que isto non pode seguir así, é que non pode seguir así porque ti non podes marchar porque eu vou te extrañar moito, é que se marchas, é que eu non pode ser como aquel tipo que dicía que era príncipe benjarío, tipo... Pero que dis? Nada, estou memorizando o inventario do bar. Sí. Pareceme que estabas ensaiando un discurso para dicirlle a Berta. Sí, de despedida. De verdade pensas que ela ten tantas ganas de marchar como di? Ti és xorda, Pablo. Ela dixo-no ben claro. Pois ese discurso de despedida parecía calquera cousa menos unha despedida. Era o que era, era o que era. Ela quere marchar, pois que marche. Ademais, esa historia do hospital era o que ela estaba esperando e... Pero que? Non hai peros, Paula. Hola, Andrés. Hola, Petróleo. Que tal, Pablo? Podemos falar un momento? Sí, claro que podemos. Ti máis aí. Paula, vai un momento mirar aí a internet a ver se atoparas alguén en Chechenia que coñecera a Suso Maroto. Eu non sei escribir en checheno. É moi fácil, é moi fácil. Ti vai no mirar, vai no mirar, vai no mirar. Vale. E que vos aproveite.
Que pasou? Veñome despedir. Marche. Vas pasar a fin de semana fora. Non, volvo para Coruña. Volves para Coruña? Para quedar ali definitivamente. Primeiro unhas vacacións, despois xa quedo ali. Pero, así, de repente? Que queres que faga? Non sei, pero como vas marchar que me facer sentir aquí en Porto Sás, meu? Non te preocupes, xa mandarán outro xuiz. Non me refiro a eso, Andrés. É que non podo quedar aquí, Petróleo. Pero eu que sei, podelo intentar, xa verás. O tempo pasará, as cousas verálas de outra maneira. Pouco... Se quedo aquí acabarei estupando, entendes? Non a podo ver con él. Non podo. Falaches con él? Sí, claro que falei con él. E que di? Que se acabou, que vai dicir? Que claro, tens que entenderlo. Ti pensa na situación na que está María agora, que... E a situación na que estou eu? Foi ela a que te dixo que marcharas, non? Non. Ela quere que sexamos amigos. Amigos. Sí, pouquiño tarde para ser de só amigos, non é? Sí, demasiado tarde. Home, que non sei que dicirche, que... Non me gustaría estar no teu caso. A min tampouco me gustaría, por iso marcho. Bueno, pasarás por aquí alguna vez, non? Pode ser. Veña. Un abrazo, meu. Bueno, antes de que marches, teño que facerche unha consulta, unha consulta de un tema de mulleres. De mulleres? Sí, de... Petróleo. Vistas as circunstancias, non creo que sexa a persoa máis adecuada para dar consellos. Xa, total, é unha parvada, é un sin importancia, Que che pasa? Non é a min, é un tipo amigo meu que gusta un mundo unha rapaza, a rapaza vai vivir a outro sitio, e o tipo non é quen de dicirlle que quede, porque non sei por que non... Coñezo eu ese amigo teu? Non, o tipo eu coñecino haberá 20 anos xa, cando houve os verquidos no Atlántico, que fóramos ali, tipo alto, el, grande, moi boa planta. Pois dille ao teu amigo que fale con Berta. E que non a deixe marchar. Xa mo contaron. É que isto é unha estampida. Marchas ti, marcha Berta, que non entendo nada, Andrés. Fala con ela, Petróleo. Fala con ela e non a deixes marchar. Vamos. Hola, que hai? Non sei o que che ten que dicir aí, Petróleo. Alguma historia das súas. Vaya, eu non acepto unha negativa. Bertiña, o que tiñamos que facer ti e máis eu era falar. Civilizadamente, pero falar das cousas que temos que falar, porque ti dis que non se queres, pero eu non acepto unha negativa porque non teño por que... Queres quedar comigo? Sí, claro, que quero. Esta noite. Por que non? Moi ben. Ás 10 veño te buscar. Está despois. Pero non teño por que aceptar. Non entendo. Unha decisión así de súpeto e marchar ás presas. Mellor isto que estar un mes dándolle voltas para acabar facendo o mesmo, non? E non pensa volver. Pedí unhas vacacións, pero o máis seguro é que pida a excedencia. Pero, que pasou? Se non é moito preguntar. Pasou que estou canso. E teño que pensar no que vou facer a partir de agora. Aquí todos estamos moi contentos con vostede. Gracias, Pitusa, pero non é iso. Non o digo por dicir. Digo en serio. Nunca tivemos un xuiz que realmente quixera vivir en Porto Sás. Non sabían o que facían. Se cadra, aínda decide quedar. Todo podría ser. Polo de pronto vou coller esas vacacións. Por certo, xa está solicitado o sustituto. Chegará mañá ou pasado. Non me gustan nada os xuíces novatos. Con vostede foi distinto. Desde o primeiro día notei que tiña moita vontade. Eu sí que lle teño que estar agradecido, Pitusa. Se non fora por vostede, eu non sería quen nunca de levar este xulgado como é debido. Gracias. Nunca me dixeran nada tan así.
Tome, quero que quede con isto. Introducción ao dereito marítimo. Acórdase? É o libro que me deu cando cheguei. Pero se nunca deixe este libro, e ten cheo de anotacións. Xa o sei de memoria. Sei distinguir babor de estribor sen ningún problema. Pois, gracias. Levántese, Pituso. Contarei a todo o mundo que me abrazou no horario de oficina. Agora estamos fechados ao público. Que teña moita sorte, señor xuiz. Pitusa, despois desta aperta, podíamos deixalo de señor xuiz. Por unha vez non me pode chamar Andrés. Está ben. Adeus. Andrés. Xuiz! Andrés! Xuiz! Que? É certo que vin por aí? Non te sabría decir. Que? Logo marcha. Sí, marcho. Está enfadado polo preito que lle puxen os de Torrado. Que preito? Ten que perdoar, foi un volado, pero claro que cando vin aquilo abollando no mar, pensaba que era unha rede de deriva ilegal. E non era o bikini da señora Rosario, como compra a roupa por metro cuadrado, pero... Non, tranquilo, Ladislao, non é por iso. Non. Logo que é por culpa miña. Volverá aquel que lle andaba buscando, collino eu para envolver o meu bocadillo a criques. Ainda teño no pendello cheo de aceite. Valle buscar. Se quere, voulle buscar, Tranquilo, Currás, tampouco por iso. Marcha para sempre, ou? Iso nunca se sabe. Digamos que marcho e punto. E por que? Pode saberse. Non sei. Non hai ninguna razón especial. Se marcha, marcha, se volve, volve. Fuches a Porto Sás, tardouse de volverás. Pois nada, xa nos veremos. Verémonos nalgunha sala de vistas da Coruña, non? Ou no Supremo. A ver. Agur, se xa entra a morriña, sempre verá aquí unha botellinha de Perceval agardando por vostede. E percebes como a puño, xa sabes. Currás. Xa nos coñecemos, non? Era un falar, Ata pronto. Ala, Agur, que vai ben. Cheche, que és un cheche. Que? A ti que te importa por que se vai? Apercibido, que és un apercibido. Se quer dicir que o dije, senón que cale. Pois xa calou, son cousas persoais, que? Xa, pero marcha. E agora temos outra vez o valeiro de poderes. A mí que me importa o valeiro de poder. A ti que te importa, che importar. Ali os expedientes todos sen firmar, os xuízos sen se celebrar, é todo amoreado ali no estante de Pitusa. Ese é o único no que podes pensar, non? Me caje na menos. Non. Tamén penso que non sei que imos facer sen Andrés. Neso ten razón. Até eu me estaba facendo xuiz. Ti? Sí. Mira que manda carallo. Ora eu a facerme un xuiz. Ronco a Marín Morena. Xa mandarán outro. Outro peor, eso seguro. Estaba eu pensando, Evaristo, podía eu me dedicar á xudicatura, non? Estudiar. Descansa que veciña. Ai. Digo que queres meter este estudiante para andar de festa por aí. Home, pasabas. Turante, que és un turante. Por certo. Que? Iso que dicías de andar amoreando expedientes, como é? É así, amoreado. Unha pregunta técnica, Se cometes un delito grande ou pequeno, non hai xuíz. Non vai haber. Ata logo. Onde vas? Os percebes. Oye, porra. Alá. Hola, Andrés. Iria, que fas aquí? Quería falar contigo. Antes non me deixaron. Senta. De que queres falar? Queríame despedir. Eu non. Por que non? Porque non me gustan as despedidas. E levo todo o día despedíndome. A min tampouco, pero se cadra xa non volves nunca. Pero que dis, Iria? Claro que hai volver. Si, xa, seguro. Como non vou volver a Portozás? Marcho de vacacións, iso é todo.
Claro, por eso deixa a casa. Porque quero pensar. Pensar en que? Pois pensar se quero volver a traballar de abogado ou se quero seguir de xuiz, non sei, esas cousas. Non é por eso, é por outra cousa. Ah, sí? Sí. Pois tes razón, é por outra cousa. Por que non queres ser o noso amigo? Como a Petróleo ou Berta. Iria, eu sempre serei o vosso amigo, sempre. Sí, pero marchas. Sí. E ti tamén. Veña, estás facendo tarde. Non quero baixar. Veña, Iria. Ou queres que suba a tua nai a buscarte? Pois que suba. Sí, xusto que faltaba. Veña, fora. Vale. Adeus, Andrés. Prometiches volver, Iso seguro. Xúrocho. Adeus. Suso, eu non acabo de entender moi ben eso de que te meteran no medio da guerra chechena. Que é o que non entendes exactamente? Por exemplo, que non intentaras fuxir. Non podía. Por que non? Por que non? Non quero falar deso agora. Xa te contará mañán que é un pouco tarde a hora de fechar. Pero ti que dixo? Se ainda non son as 10. As 10 é moi boa hora de fechar, Ramón, moi boa hora. Veña. Está ben, home, está ben. Vamos, Suso. Aguriño, Suso. Que, Manfi, hora de fechar? Como imos marchar, Petroliño? Se Pablo e eu somos como da casa, che? Manjo, vamos mirar se chegaron todos os barcos ao porto. Veña, veña. Vamos mirar se chegaron... Pero xos, vin antes. Manjui. Está máis ver, Manjui. Ata logo. Hasta logo. Que? Onde podemos ir cear? A ningún sitio, Berta. Cambiaches de opinión? Sí. Quedamos aquí. Quedamos aquí para jugar un guiso desos que aprendín a facer en Filipinas. Ai, que detalle. O mantel tamén o trouxen de Filipinas, mira que mantel. Sí, ¿no? Que tal? Ben. Moito pacientes. Bueno. Hola, Melgacho. Sabe, vostede foi das primeiras persoas que coñecín ao chegar ao Portozás. Ainda recordo que non entendía nada do que me dicía. Esas cousas van pouco a pouco. Xa sei que todo o mundo lle ven contar os seus problemas. Se cadra porque vostede parece non entender o que lle din. Ou fai que non entende. Non sei se eu... Adeus, Melgacho. Foi un prazer coñecer. Cando hai mareas vivas, o mar sobe baixa máis do habitual. Como se estivese fora de sí. As mareas vivas son o mar empurrando contra a costa unha vez e outra vez. A mí xa me empurraron abondo esas mareas. As mareas vivas son o mar petando ás portas da costa, luitando contra ela. Prefiro marchar que quedar aquí, malgastando esforzos. Sobre todo porque estou seguro de que se alguén vai sair mal parado na loita, serei eu. As mareas vivas é o mar desembañado. O mar empuñando contra a praia. E despois das mareas vivas, a praia non volve ser o que era. Terei que pasar por eso. Volver a Coruña. A facerme a estar sen María. Xa falaremos despois. Agora deixademe ir falar con Melgacho. Chao, Soso, hasta logo. Pois, moito me acordei de ti este tempo. Sempre dicía, cando volva, elle desir a Melgacho que lle dea gracias da miña parte ao mar por non trajarme. Porque seguirás falando co mar, non? Últimamente está pouco falador. Ten gana de estar só. Pois cando teña a ocasión, dalle as gracias por soltarme. O mar é como o muxo.
Mete todo para dentro sen mirar o que traga. E despois, cospo que non lle sabe. Deixo-vos, teredes moito que falar. Non, Andrés, espera. Ti e máis eu temos cousas que falar. Sei que quedara todo falado no xulgado. Sabes que de outra cousa do que temos que falar. Ti dirás. Marchas susto cando volvo. E cando dixeches que marchabas, María nos alegrou precisamente. Maroto. Suso. Suso. Asegúroche que... Non tes nada que me asegurar. Non quero saber nada do que pasou este tempo. Do que pasou ou deixou de pasar nestes anos. Ninguén é responsable. E no caso de haber algún, son eu. Só quero recuperar a miña familia e a miña vida. Nunca as perdiches. Era o único que quería saber. Volverémonos ver. Non o sei. Adeus, Luís. Adeus. Adeus, Andrés. Adeus, Brigancho. É tempo de mareas vivas. Son dúas palabras. Pero tan importante eso, non podes decidir por ti mesmo o que tens que facer. Claro que podo, pero quero que mo pidas. Mulleres, sodes máis retorcidas que pegarlle a un... Tanto che custa. É tan difícil dicir, Berta, quérote. Non marches. Se quedas porque queres ti, non porque queira eu. Que como fui? Non se puxo moi sensible cando te viu coa maleta. A túa idea de que apareces aquí cunha maleta non serviu de nada. É un testán. Pero el quérete, Berta, ti sábelo. Pois que o diga. Ten medo de pedirme que quede. Non me quere pedir nada para non meter nada que deber. Pasamos polo dispensario. Ainda me quedan cousas por recoller e así axudábasme. Vale. Está ben. Berta. Boa viaxe. Adeus. Gracias. E ti a que viñeches? A que vou vir? Traballar? Levas o 2 anos crendo que o teu home está morto e cando aparece, o único que se che ocorre é vir traballar. Sinto un pouco de normalidade, nada máis. O que che pasou a ti non é moi normal, neniña. Ainda non fun capaz de asimilalo. Ves diante de min e cústame creer. Pois agora xa o tes outra vez na casa. E o que tes que facer é aproveitar. E pasar estes días con ele. Anda, Celia, vai para o consello. Déxame facer o meu traballo. Andrés. Hola, Celia. Hola. Andrés. María, pensei que estarías na casa. É onde tiña que estar, e non aquí. Só me viña a despedir de vostede, Celia. E logo? Despedirse? Marcho. De vacacións? Sí. Falta lle fai. Espera que lle vou dar un cachiño de cake para o camiño. De vacacións é onde? Seguro que unha cidade grande para facer o que non pode facer aquí. Bom, mellor levo un inteiro. Aquí ten. E xa me encargarei eu de mandarlle algo de marisco, que na cidade non sabe un nunca o que come. Marcho para o consello, que teño moito que facer ali. Dame o bolso, María. Boa viaxe, Luís. Hasta a volta. Gracias, Celia. Non vas volver, verdad? Dimo ti. Podo te chamar algunha vez? Adeus, María. Adeus, Andrés. A culpa non é só de petróleo, tamén é túa. Pero que dis? Se non quere que quede será porque non lle importa. Tamén poderías darte o paso. Estou farta de ser sempre a que dá o primeiro paso. Telo que entender, Berta. El pensa que este traballo en Vigo é a oportunidade que esperabas.
Que se quedas aquí con el, que a botas a perder. Das miñas oportunidades ocúpome eu. O que lle pasa é que non se quere comprometer. Pensa que se deixo o traballo por el, vai meter que corresponder de alguna maneira. Sodes dous nenos, estades tan preocupados polo que poida pensar un do outro que non sodes capaces de dicir o que queredes. Vale, Paula, agradezocho, pero non quero seguir falando disto, vale? Berta, ti sabes que non queres marchar. O consultorio da señorita Paula. Por que non lles vas dar consellos aos mariñeiros pola radio de Protección Civil, anda? Ainda por riba. Oe, Paula, perdoa. Oe! Sinto, de verdade. Marcho, Petróleo. Marchas. Non hai nada que eu poida ofrecer para que quedes. Non. Eu telescopio quero que quedes con él. Préstasmo. Ata que volvas, ok? Xa veremos. Queríame despedir de Paula e de Mangui. Paula está con Berta, axudándolle a facer as maletas e Mangui ainda non chegou, está no mar, pero xa sabe que marchas. E que pasou con Berta? Non sei. Non sei, marcha esta tarde, parece que escapades todos de aquí. Andrés, estábate buscando. Xa marchas. Sí, viñame despedir de ti. Toma. É o enderezo do meu correo electrónico. Se algunha vez tes diante un ordenador conectado a internet, escríbeme, vale? Vale. Pero mellor se ves aquí e me dá a mensaxe persoalmente. Coídate moito, Paula. E despídeme do teu pai da miña parte. Díxome que tiña un recado para ti. Atende. Dillo, Xuís, que non o vou ir despedir porque non estou de acordo con que marche. E dille tamén que estou moi enfadado con el. Xa sabes como é. Sí, xa sei. Adeus, Paula. Despedídeme de Mangui, vale? Seguro. Tarriños. Andrés, Adeus, Petú. falamos na rede, vale? Intentarei. Petróleo. Pídelle a Berta que quede contigo, vale? Ou estarás toda a vida arrepentíndote, non haberá quen te aguante. Eu xa tiven despedidas da banda por hoxe. Ti non, Petróleo. Marcha. Teño algo pendente con Berta. Ata logo. Ata logo, Paula. Sí. Mangui. Non pensaría marcharse se despedir de mí, non? Non, que va. Funte buscar o petróleo. Vai volvernos, sí. Alajo que lle fixeron. Nada, Mangui, non é iso. Motivos persoais. É polo de Sus. Non pode haber destino mellor que Portozás, Mangui. Só da mellor xente do mundo. Pero eso non ten solución lá. Non, xa o decidi. Aquí, mire, eu non me quero meter na súa vida, pero sabe que aquí querémolo ben. E todas esas cosas. Onde vai estar mellor que aquí? Xa o sei, Mangui, por iso me é tan difícil marchar, entendes? Eu debolle un favor grandísimo, Xuís. Se non fose por vostede, agora mesmo estaría metido no caldeiro. Non, non mo debes a min. É a ti, que non te rendiches nunca. E a Paula e os demais foi cousa de todos. Tamén foi cousa súa, non sei como lle de agradecer. Pois mira, non dándolle traballo o xuiz que veña despois. Cóllate, Mangui. Xuís. Ata logo, Xuís. Sabe que aquí ten un amigo, pero que sexa. Ti sabes a que hora marcha Berta? Xa marchou. Merda.
Debín falar con ela. O meu non ten remedio aquí. É que eu falo por 10, falo por todo o mundo, pero con esa muller eu non sei como fai que non son capaz. Non son capaz. Pois agora é tarde, Petróleo. Chamarina en canto chega a Vigo. Non vai querer falar contigo. Aquela esperaría uns días e... Pero por que non lle dixeches que quedase cando debías, home? Porque non quería que botase a perder ese traballo que un día comentara Celso, arrepíntome de non aceptalo de Vigo. Estou cansada de ti, aburrida. Eu que sei, cousas máis raras se viron, Pauliño. Sí, e agora que? Agora xa non me teño tan claro. Cambiei de opinión. Agora quero que deixe o traballo que quede. E se cansa de min, que se canse. Estou tolo por esa muller. Cada cousa ten o seu momento e o seu lugar. Pero ti non. Petróleo di as cousas cando lle cadra. Ei, pensei que marcharas. Pois non. Como ia marchar e deixarte aquí só co desastriño que és? Ademais, non tiñas cartos nin para pagar un café. Quiteiche a carteira para que tiveses que volver. Mira ella. Ela non confiabas en mí. Pensabas que non a conquistaría, que non caería nas miñas redes. Nos lobos, Celso. Xa volves, a de sempre. Mónica! Que tal? Oh, que sorpresa, Andrés. Como estás? Estou ben. Non esperaba volverte ver. Xa ves, por aquí estou. Así que todo ben, non? Estou... Non sei, que me pillaches por sorpresa. Estou fora de xogo. Isto é unha casualidade. Pensei que me retiraba do saúdo. Ah, pasado. Non ímos estar enfadados toda a vida. Non foi iso que me dixeches a última vez. Non, pero pasou tempo desde aquela. E que fas ti lonxe de Portuzás? Xa non son xuiz. Así que non pensas volver? Non, terán que buscar outro xuiz. Tan decidido estás? Sí, que as cousas non saíron precisamente como pensaba. Está todo feito un desastre, porque acabo de chegar e ainda non limpei a fondo. Así que non te asustes se ves algo que se arrastra debaixo dos sofás. E a túa viuviña? María, moi ben. Xa non é viúva, sabes? O qué? En realidade nunca foi. O seu home apareceu e volve a estar con ele. O morto? Sí, o morto. Que alegría debeu levar. Sí, e a nena iría tamén. Que pensas facer agora? Pois antes de nada descansar. Sí? Pasou algo. Que? Son María. Tesme que axudar. Non sei que facer. Sí, María. Sí, pero tranquila, non te preocupes. Sí, vou por alá agora mesmo, vale? Veña, tranquila. Que pasa? Suso Maroto, home de María. Que lle pasou? Detiveron.
está no cárcel.